vamos pedir un minuto de silencio porque Marcial Mouzo, como ben saben, unha persoa que traballa día e noite, chegou ata aquí, dalle, señor, o descanso eterno. Acompáñanos o doutor Propín, moi boa tarde, doutor. Boa tarde. Claro, temos aquí a Marcial, que é unha noticia recente, unha última hora, deixounos, pero vendo desta semana a noticia que nos chega dende a República Checa, onde unha muller de 88 anos despertou no seu propio velorio, queremos saber como podemos saber se está vivo ou morto, de verdade. Como hai que proceder? Bueno, primeiro acercarse hacia a persona e ver que aparentemente non hai signos vitales evidentes, non? Tratar de ver se non responde, incluso pellizcalo un pouquiño para ver se fai algún gesto, non? Pode pellizcar, a ver se fai algún xesto ou non. Mirarlle o pulso, o máis fácil o radial, que se miraría no pulso que vai polo lado da mañan do dedo gordo, e poñer sempre 2 ou 3 dedos, non un dedo solo. A nos parecenos increíble esta noticia, me é certo que a nosa Marcial queremos moito, compramos unha caixa moi boa e non queremos que arrabulle. Sino tamén comprobar o pulso aquí na carótida, aquí no cuello sempre, con varios dedos, nunca con dedos solo. Si vemos que todo eso, pois aparentemente non hai ningún signo, o sea que non notamos nada, non vemos nada, podemos recurrir xa á maniobra de con un cristal ou con un espello, se o temos. Para pinchalo, para ver se reacciona. No, poñémoslo diante da nariz e da boca, e entonces témoslle un pouquiño. Ah, por si... Claro, e entonces vemos que respira. Aí ten algo... A ver, vámonos a comprobar. Respira, non respira. Deixou un pouco de bafo, Claro. Entonces aí vamos a saber que está vivo. Non estaba morto Marcial Mouzo, estaba de parranda. Dalle un aplauso a Marcial. Menos mal, Parece mesmo morto, Marcial? ¿Qué tal? Grazas por ese aplauso. Primeiro aplauso despois de ir ao máis alá. Que rato Unho máis alá aquí. estou de volta. Que tal, Juan? Como estás? Todo ben, pero que pase Hola, isto doutor. nos preocupa un pouco, que pode andar por morto unha muller e que esperte no propio velorio. Isto como se chama, doutor? Porque antes pasaba moito, de feito, houbo cantidade de casos, hai moitos anos, quero creer que hoxendía non pasa, de persoas que enterraron vivas. É difícil en tempos de pandemias, de epidemias grandes, que pois a xente apúrase a enterrar a xente e tal, e entonces non había tampouco os conocimientos médicos que hai hoxendía, pois ás veces pois si se chegaron a producir enterramentos que despois se vía que efectivamente que se enterraron. Pero iso hai moitos anos ou en situacións de pandemia, por exemplo. Exactamente, ou situacións de catástrofes. Quero creer que hoxendía podemos estar tranquilos neste sentido. Sí. Pero que lle digan hasta a muller da República Checa. Xa te digo. Tamén non o sei. Ben, hai enfermedades como a catatonía que pode simular a morte, non? Entonces, de aí que se espere tamén haxa unhas horas antes de enterrar a persona. Iso é porque nesas horas, pues, normalmente... Por certo, agora reducíose o número de horas. Antes eran 48, agora creo que son 24. Sí, 24 horas. Pero, bueno, digamos que a descomposición empeza aí xa nas 24 horas, entonces, nese sentido, pois, xa veríase que efectivamente que a persoa non está así. Sigue todavía pois con algún signo, pois espérase máis, claro. Sí, parece máis prudencial, desde Casi logo. mellor, sí, pola conta que nos ten. Recordamos que esta muller, esta médica forense, foi despedida e está a ser investigada. De contado falaremos das consecuencias legais que pode ter isto. E se alguén experimentou ou coñece algunha historia similar a da República Checa, esa muller que espertou no seu propio velorio, pois que nos chame ao programa e que nos conte.